Como cada 3 de decembro, unha nova edición do Festiritititi encheu Boiro de cor e diversión. Centos de nenos de 20 centros educativos de toda a comarca participaron neste festival da integración desenvolvido no pabillón de Barraña. Hai 20 colegios, 1.250 personas e 150 personas con discapacidade. Eu creo que é importante. Hai de todo Barranza colegios, de Dodro e de Lousame. O xogo foi o motor da festa, a que tamén se sumaron autoridades non só a nivel local. Darlle as parabéns a Micos por este tipo de eventos e de integración onde hai máis de 150 rapaces con discapacidade e, bueno, e a festa da integración, non? Neste Día Internacional das Persoas con Discapacidade, a importancia que teñen as entidades que, como Amicos, traballan cos rapaces que teñen discapacidade, pero sobre todo tamén coas súas familias. Para construir unha sociedade xusta, unha sociedade inclusiva, é fundamental inculcar certos valores desde a infancia. E hoxe temos aquí un exemplo perfecto desas accións que hai que promover. A Asociación Ambar tamén quixo conmemorar esta efeméride cunha xornada festiva. Usuarios da entidade escolares da Pobra participaron nos actos desenvolvidos na Praza Segundo Durán. Recalcar que non somos invisibles, que é fundamental, que as persoas con diversidade existen e forman parte da sociedade e teñen que participar. Ademais de xogos e actividades lúdicas, os asistentes deron lectura ao manifesto para reclamar ás administracións unha sanidade e atención social de calidade, así como a igualdade de oportunidades a prol dunha sociedade máis inclusiva.